Este domingo, nas inmediacións do Porto de Cabo de Cruz, terá lugar a disputa da 25ª bandeira Concello de Boiro correspondente á 11ª regata puntuable da Liga San Miguel, coa participación dos 12 clubes da Asociación de Clubes de Traíñas que veñen da zona do Cantábrico, do Mediterráneo e tamén do Atlántico. Nesta liga participan 12 barcos, ahora mesmo encontramos na sétima posición, eh, facendo un campeonato bastante aceptable, digamos, bo, e, bueno, con ganas de na nosa regata na casa, pois pues, facer o mellor posible. A prova realizarase polo sistema en liña a 4 longos e 3 ceabogas cun percorrido de 5.556 metros. As quendas nas que participará cada equipo confeccionaránse segundo os resultados obtidos na regata do día anterior en Moaña. As grandes estrellas son os xóvenes os remeros de aquí, pero sin ese esforzo de fichajes e este mantendo o club ano a ano, aportando novos rapaces, loitando, traballando, e xente amater, aficionados, que ven de traballar e se dedica o seu tempo libre a remar e enaltecer o, o remo e o Concello de Boiro, pois para pois non é unha gran satisfacción. Un acto que corre a cargo do Club de Remo Cabo de Cruz e está patrocinado polo Concello de Boiro.